A celebración do Día da Muller congregou a numeroso público na entrada da Casa Consistorial de Boiro, onde tivo lugar a lectura dun manifesto a cargo do alcalde e do concelleiro de Servizos Sociais, reivindicando o papel feminino na sociedade. Un día no que toda a cidadanía reivindica a igualdade e os dereitos da muller, uns dereitos que custou moito conseguir e que supuxeron un progreso para toda a nosa sociedade, uns dereitos que loitaron as nosas aboas, as nosas nais e que agora tamén loitan as nosas fillas, porque a realidade é que aínda nos queda moito camiño por andar. Debemos continuar cambiando mentalidades en termos xurídicos e éticos, impedir a desigualdade, fomentar novos modelos, consolidar, a fin de contas, a igualdade entre mulleres e homes. Recoñecendo e tendo sempre en mente que en cada progreso, en cada logro, en dereitos civiles e humanos, en cada paso á liberdade e á igualdade, houbo sempre unha proposta do feminismo. O acto serviu tamén para render homenaxe a mulleres que son e foron referentes no municipio. Así recolleron a súa placa a presidenta de Cáritas, Lupe Tubío, e as xogadoras de balonmán dos anos 60, 70 e 80, que sentaron as bases do deporte feminino en Boiro. Debería dar las gracias por este reconocimiento, pero la verdad, me resulta extraño que se me reconozca a mí por ayudar a los demás, sobre todo a mujeres con muchísimas necesidades emocionales, económicas, sociales, cuando en realidad deberían ser ellas las homenajeadas, porque ellas sí viven cada día siendo referentes. Gracias ao equipo de balonmán salimos de Boiro, fixemos competicións incluso algunha fora de Galicia, Coruña, Vigo, éramos competidoras acérrimas do equipo de Rianxo, había aí unha reivindicación total. Foi moi bonito vivir aquela época e recordala ahora con vos. O acto rematou co espectáculo do grupo de artes escénicas Elas de Ámbar, que representaron a Serea Mariña, unha coreografía que fusionaba danza tradicional e contemporánea baseada nas mulleres do mar.